Que suene, que suene. Señor Lizardo, con todos ustedes. ¿Qué tal, guapa? ¿Qué te gusta por estas tierras? Vai aí que te mete un bastonazo. Dios, quixen embalar esta aí fora pouco máis escalallo a cadera, Dios. Pois non está usted para iso xa, Que maneira de cantar, que energía, Hombre, hace lo que se puede, Dios, bueno, que? Espera. Que fa? Cántale un trocito de la realidad, para que veas lo que facía aí atrás. O cativo. A ver. Non diré ben, A ver, ¿qué facía? A ver. Hoy voy a salir, voy a escapar, no me encontrarás más. Volveré a pisar en la realidad que es mejor olvidar. Aí. Vamos, claro. Dios mío. E despois teño que ir ao médico, claro, despois. Xa sei que non se debe preguntar a edad, pero está usted en moi boa forma, Non sei o que practica, pero tenme que aconsellar. De momento ainda non cheguei aos tres ceros. Pero oiches, teño 14 fillos e unha madre generosa. E ti ao ritmo que levas non sei se chegarás, Creo que non, Non, pois hai que ir dando que vai frío. Vai un frío aquí en Monforte. Eu estou encantado de estar hoxe aquí contigo porque iría unha gran amiga. A mí tamén me gusta moito a música. A ver, eu podía ser cantante se non fora pola voz. Ou podía ser. Pero na miña familia tamén hai grandes músicos. Señora, pa onde vai? Non ve que está en directo? Pois xa non lo vamos ao lugar. Agora xa non sei o que iba a decir. Bueno, eu vou esconderme, non vai a ser que tamén me toca a min algo. Bueno, pois agora. No, pero vou poñer aquí que hai menos luz e véseme menos que... Aquí son máis guapo así. Moito mellor, se non teñen dito a xente pola calle, é máis guapo que no lugar. Pero é culpa do maquillaje. Por eso o Galloso vai sempre sin maquillar. Ya que él vai sempre sin maquillar. E nin corta o pelo, siquiera. Hasta menos un peluquero que Tarzán en zapatillas. Ahora. Pero digo, na miña familia tamén hai músicos. Unha irmá da miña muller, Generosa. Conocedes a Generosa? Tuvo que quedar na casa, porque metemos tantos rapaces, ademais tiñamos ali unha vaca para parir, e ela amañase mellor coas cousas da casa. Pero ten unha irmá casada lá en Portugal. Casouse lá con un músico. Sabedes onde é Portugal, non? Pilla cerca. Salindo agora, tirades todo para lá e xa está. Casouse ali co Joao, moi bo chaval. Toca a gaita gallega. Pero veñen a ensayar unha escuela que teñen aí en Vigo. E o tipo ven nunha moto que ten el un Vespino Biscooter de Yamaha destes. Unha moto. E cando ven a ensayar os jueves á noite, mete a gaita nunha bolsa de deportes que ten e pon así no portabultos da moto e vense para Vigo. E a semana pasada, por mala suerte, iba para lá un Mercedes e nunha curva había algo de hielo e derrapou e mandou un xasteirazo. Alá foi meu cuñado, a moto, a bolsa, a gaita, todo para o carallo. Alá quedou lastradinho na cuneta, sin sentido xa ten pouco, pero quedou sin ningún. Cando despertou alá no hospital, no Meixoeiro, todo vendado, todo fodido. Incorporouse así na cama, mirou, fodime todo. Carallo. E mirou para a cama do lado, e había ali un italiano que tamén tuvera un accidente, mancárase na cabeza, que eu lle vido nunha grúa, estaba todo vendado, non se lle vían máis cos ollos, e o italiano queixábase tamén, dicía el, ai, Dios mío, la mía testa, que dolore. Bueno, non sei se día así en italiano, pero parecido. E el mirou así pena e dixo, fodas. O italiano tamén se fodeu, Pero, non aplaudan que non acabei ainda. Deixarme traballar, que teño ganas de mir, que teño unha fame que estou sin comer desde a mediodía. E nisto meu cuñado acordoulle a gaita que el querelle moito a... El, cada unha as súas cousas. Eu non me pego bastón nin para ir mexar, con perdón, para ir ao baño.
E acordoulle a gaita e non a veu por ningún lado, empezou a chamar pola enfermera. Oh, enfermeira! Oh, enfermeira, a miña gaita! E ali non veña ninguén. Oh, enfermeira, o doutor, un camillero, con a comorfodá, todos onde vai a miña gaita! Eu quero a miña gaita! E o italiano, do vendado a cabeza, miraba. A miña gaita que era do meu abuelo e logo foi do meu pai e agora pasou a mí, onde vai a miña gaita? E o italiano xa non daba aguantado máis, dixo, piano, dixo, non fodas o carallo, non me traen a mí unha gaita, van che traer un piano a tía. Que tal? Mira, parece o galloso así. Saludos pa Monforte, estamos na presentación do disco Iria Cid, que non era feito comer, verdad? Inda que se quita a boina. Doi o xeito, verdad? E a madre da criatura que? Vou lá dela, porque Silvia está ben, hoxe é o día dela, pero todo isto teñen a culpa aquí os padres. Póñense de pé. Oh, por Dios, que isto casi é como a luar. Non teño tanto estilo como outro, pero... Que tal? A quen? Xa falo, moi ben. É que se teño o micro aquí a falas ti non che soi. Vale, pero falaste mellor que a min, Ai, non, eu... Se me pagaran por falar, era capaz de estar falando aquí esta mañá. Bueno, contentos todos co disco de Iria, que vos parece? Gustalle a xente, depois hai que comprarlo, non vai vir quedar ben aquí e depois o carallo, non? Que agora somos moi amigos de descargar todo de internet. Que teño ali uns birnetos que non compran jota de música. Abuelo, nós descargamos. Carallo, se descargará nas patacas cando andamos apañando nelas. Pero descarga a música. Bueno, podeste sentar. O pai xe lle preguntamos, está acojonado cando me veu iso. E ti queres dicir algo, ti? Levántate e saluda, hombre. Senón non te vou invitar a cando lle faga a comunión. Saluda aí a xente. Hola. É breve. Que tal? Ti cando seas grande, que queres ser? Chapista. Está ben, chapista, claro. Ahora que queren ser todos políticos, non? Pois o chaval quer ser chapista, deixalo ser chapista, que xa é da bondo que é manga neste país, coño, sí señor, un chapista. Gracias, amigo. Bueno, vou deixar porque hai aí outra sorpresiña. Están tamén que estaban aí fora, eu non sei se era o freo ou os nervios, eu sentía e eran os dentes que estaban aí fora. Entonces non vos vou facer esperar máis, porque o do humor está moi ben e tal, pois é o día de Iria. Entonces vamos a deixar a Iria que está no seu día. De verdad, foi un placer vir aquí hoxe apoiala un poquinho. Eu tamén cantaba, non sei se fago os coros agora aí despois. O sea que foi un placer estar aquí. Moitas gracias a todos en nombre dela por vir. Vamos a dar un aplauso a ela, que é que non merece. E vemos ao viernes moi boa. Graciñas. O Lizardo, José Manuel Campos, para los amigos. Que tal? Bueno, moitísimas gracias A por ti, estaros bonita, aquí. por invitarme, que estou moi contento de estar aquí. Ojalá volvas moitas veces máis. E o viernes que ven voulle meter un bastonazo ali a dous que sabemos é o máis ti que quedaron de vir e non viñeron. Sí. Porque cando souberon que viñeu dixeron quieto, que nos vai poñer en evidencia o maricón ese, non imos. Pero xa lle darei. O que lle des de segundas, dallo ben fuerte da miña parte. Xa lle darei. Claro.